o Samaín. A noite do 31 de outubro comeza o Ano Novo Celta e a súa festa en honor dos defuntos, marcando a transición do outono ao inverno. A festa do Samaín era a data máis perigosa do seu calendario, posto que o mundo dos mortos, o outro mundo, facíase accesible para os mortais, podendo pasar a formar parte del por culpa dun feitizo ou meigallo. A festa do Samaín, a máis importante do período precristiano, marcaba para os celtas o comezo dun novo ano. Nesta data prendíanse lumes sagrados frotando polas de serval e teixo. Con esta cacharela inicial alimentábanse as lareiras de todas as casas. O ano celta estaba organizado alrededor de 4 festas principais. As festas repartíanse tendo en conta a súa natureza e significado original. Samaín, 1 de novembro, comezo do inverno, a estación sombría. Beltane, 1 de maio, comeza o verano. Lugnasad, 1 de agosto, coincidindo ca recollida dos froitos. Imbolc, 1 de febreiro, festa de purificación. Polo Samaín era costume baleirar nabos de grande tamaño, posteriormente cabazas, para porlles dentro candeas. Varios séculos despois, esta tradición, que se mantén aínda en Galicia, ten continuidade nas festas de Halloween, que poderían ter exportado aos Estados Unidos os irlandeses no século XIX e comezos do XX. Moito antes de que Halloween inundase o mundo, os celtas xa celebraban a noite do 31 de outubro. Era o Samaín, festa celta dos defuntos, para celebrar o final da temporada de colleitas. Era unha época de abundancia dedicada a preparar a conservación dos alimentos para pasar o inverno. Esa noite
de fortes connotacións espirituais, desaparece o límite entre o mundo dos vivos e dos mortos. E, para que os mortos pasen de largo, decóranse as casas con grotescos adornos para espantalos, como as cabazas, propias desta época do ano. Desa crenza ven tamén o costume de disfrazarse de mortos ou de espíritus, para que, créndote dos seus, os mortos pasen de largo. Achegádevos, aprestádevos. Con un pincel e papel vou vos contar unha historia que adormece o seu sono de séculos. Pero hoxe terá que espertar para que cando ocorra nada torne a ser como antes. Nos albores da nosa era chegou un home na noite chuviosa do 31 de outubro o que hoxe é Galicia. Acochábase embaixo dunha larga capa. O frío e a choiva que asolaga estas terras durante a época oscura son ben coñecidos por todos. Se non, mirad polas vosas fiestras. Sorte teredes se non está a tronar fora agora mesmo. Petou en varias casas para buscar a Cubillo, pero todos os que asomaban polas xanelas para ver quen era respondíanlle con voz aterrorizada: «Tes a comida na porta, colle e marcha!» No medio da forte treboada puido ver un pequeno candil tinguilear ao lonxe, apoiado sobre a soleira do que parecía ser a última casa daquel pobo. Coas gotas escorregando pola súa cara e coa man aferrada a gran carapucha que tapaba o seu rostro, conseguiu chegar a esa casiña e ao chamar, por fin abriron a porta. Estaba toda a familia reunida ao redor dunha mesa con máis cadeiras que comensais. «Quen és? Como che socorre sair por eses camiños unha noite como esta?» dixo que parecía ser o maior de todos. «Chámome Nera», dixo case sen folgos. «Son un guerreiro do reino de Connacht, a provincia occidental de Irlanda. A miña esposa desapareceu nunha noite como esta fai un ano, e os sabios do meu reino dixeron que aquí saberíades axudarme. Por favor, non sei que facer». «Está ben, Nera, séntate á mesa, come, bebe con nós e quenta o corpo e a alma». Unha gran mesa repleta de castañas cociñadas sobre un agradable lume que prendía nunha cheminea e un máis que apetitoso pan de bola era a comida que tiña aquela familia para esa noite. Unha noite na que Nera sentíase raro. Notaba que algo estaba a pasar, pero non sabía o que. «Esta é a noite dos mortos, Nera, a noite do Samaín. Sorte tiveches de ter conseguido chegar ata aquí con vida. Hoxe a lúa está máis preto que nunca. É hoxe cando os espíritus teñen a liberdade de poder camiñar entre nós. Pero cando se abre o portal, non só veñen os nosos devanceiros, meu fillo. Todo tipo de seres sobrenaturais abandonan o mundo dos mortos e vagan polos camiños buscando almas que levarse. Mouras que rouban nenos, a horcabella, e capaz de matar só coa mirada. Incluso a compaña síntese máis libre de deambular en procesión, quitando a vida de todo o seu paso. Os nosos devanceiros pasan sen problema e comen connosco como ves hoxe aquí, dixo sinalando as caleiras baleiras. É unha noite máxica, pero se non descoidado, posiblemente non volvas ter outra máis. E que hai da miña esposa? Quen a levou? Preguntou Nera desconsolado. Sobre o da túa esposa, meu amigo, só podemos desexarte sorte. Foi a compaña ladroa da súa alma. Estou case seguro. A choiva mainou e o capaleiro saiu coa vara de olivo con máis medo que frío a enfrontarse a eses escuros camiños. A familia calmou a súa fame e o seu frío e coa calor do lume conseguiu secar un pouco a súa roupa. Mentres camiñaba repasaba todos os consellos que lle deran e sen decatarse estaba perdido na inmensidade da escuridade. O cabaleiro sentiu o calafrío da morte mentras as súas palabras desaparecían no eco da noite. O lonxe viu oscilar a chama dun cirio. A procesión das ánimas rodeoulle no que el tardou en volver coller aire. Un aire frío, folgo de sepultura, arrastroulle no xiro das brancas fantasmas que marchaban ao son do tinguineo das cadeas. Nera iba prevido e cando viu a primeira luz aparecer ao lonxe,
dibuxou casi instintivamente un círculo e unha cruz no chan e meteuse dentro. «Onde levastes a miña esposa?» gritou con rabia. «Colle a cruz e dirémoscho», dixo cunha voz xélida a alma portadora do cirio. «Non vou collela! Non ides enganarme! Exixo que me dixegades onde está a miña muller!» O tinguineo volveu a soar porque as almas comezaban a afastarse. Nera, temendo estar a perder a oportunidade de reatoparse coa súa esposa, saiu nun impulso do círculo que o protexía, e un forte aire xeado envolveuno. A morte non se lle engana, cabaleiro Nera. E esa frase quedou resoando entre as árbores durante moito tempo. A aventura de Nera non é unha aventura cun final feliz. Nada na noite dos mortos remata ben. Tédeo en conta. E vos preguntaredes, Nera atopou a súa esposa? Sí, atopouna, pero no outro mundo, e alí permanecerán, segundo a lenda, ata o día da fin do mundo. É a hora de despertar as historias que repousan esquecidas no subconsciente máis profundo, porque o que damos en chamar irreal tamén é posible.